Comeza a portería. Moi boas tardes, aquí estamos unha semana máis na televisión do Carballiño para falar do fútbol nacional. Esta semana vai ser unha semana un pouquiño movida coa Champions, co Madrid en horas baixas, e para iso teño aquí os meus amigos e meus colaboradores, como sempre. Empezamos pola miña direita. Roberto, unha semana de pasión, non? Bueno, unha semana que vamos a ver como acaba. Unha semana con 0-3 e 3-0. Xa falaremos de Xa falaremos, non? Un pouco máis contenta está Lorena, que empatou en Huesca o Depor, pero unha primeira parte, daquela maneira. Sí, bueno, pero aí estamos, en postos de ascenso directo, así que non nos podemos queixar. Non nos podemos queixar. E a miña izquierda teño aquí a Mario, que está contento a medias ou contento... Como contento? Contento, pero cohibido. Cohibido. Ainda tendes o que pode pasar o martes, non? Hai que jugar la vuelta. Hai que jugar la vuelta, es Barcelona. Bueno, Erika, tú como estás? Igual que a Mario, estamos... Pois mira, eu para contrarrestar un pouco, estou un pouco enfadada. Estás un pouco enfadada? Sí, un pouco enfadada, sí. Sí? Sí. E aquí teño a miña direita, como sempre, o maestro Julio Guerra. Tú como ves? O outro día estabas moi eufórico, pero hoxe vexo tú un pouco máis... Sigo opinando o mismo, eu penso que vai pasar o Barcelona eliminatoria. Sí, seguro. Sí, vexo un bo equipo por parte do Atlético de Madrid, pero a cabeza visible que dirixe ese equipo é moi amarrón. Oi, perdón, por unha cuestión, é maestro ou entrenador? Como era? Ele é maestro e entrenador. Vale. Ten as dúas cousas. Era solo por... Chamanlle o Ferguson gallego. Vale. Non, o Ferguson orensano. Chámalle X, é igual, Robert. Non o viches nunha entrevista nun... Eu a sumar gústame. No, a ver, o Celta dos partidos leva 6 goles en contra. Bueno, a ver, eu dixen que xa falaremos, a ver, tamén estou enfadado leva como 6, Erika. leva 12 goles en 4 partidos en contra. Leva 4 contra o Alavés, 3 contra Friburgo e 3 contra el... Sí, pero 2 co Valencia, 4 co Alavés, 3 e 3. Levamos 12 partidos encaixados. En 4 partidos. 12 partidos, non, perdón, 12 goles encaixados en 4 partidos. Eso foi desde que non está Starfelt. Bueno, son situacións que acontecen. Acontece, non? Pero tú pensades que chegar a Champions na Liga? Na Liga, Sí. Na Liga ainda quedan uns cantos partidos, eu creo que despois do que pase o partido contra o Friburgo, pois aí xa se despexará todo o panorama Erika, que tú nos que ven dis? adiante. Tú que dis do Celta? Pois o Celta pasa o que lle pasa a moitos equipos que eu viví no momento Atlético, porque ahora é un equipo un pouco mellor, con máis presupuesto, pero sí, as plantillas son reducidas, é verdad, as cousas como son, pero estuvemos en situacións de ter as plantillas moi reducidas, e cando che falta pois puntales clave, como neste caso o voso defensa, o voso central, pois nótase e evidentemente pois vaille tocar sufrir, penso que de aquí a final de temporada. Claro, pero non só ese o problema o que dis ti, de que nos falta eso, é que encaixamos, pero tampouco o metemos. O sea, é un problema que tampouco metemos goles. Entonces, sí, porque onte o domingo contra o Oviedo 0-3, o Celta foi un dos peores partidos que se viu en Balaídos. A ver, agora os equipos que están abaixo loitando pola permanencia e demais que se están xogando a vida, son equipos que, coidado, lle dan un susto tamén aos que están xogando polas primeiras plazas, como en este caso o Celta, non? Pero o Oviedo casi está descendido. Home, non é matemáticamente, pero... pero... Ahora mismo estáse xogando a vida todos, Estánse todos xogando a vida, están... No, o Oviedo que a victoria que logrou onte en Vigo... Ten vida. Vida, claro, ten posibilidades de salvarse. Ten moi difícil, pero bueno, pero dalle para poder soñar. Un balón de oxígeno, sí, un balón de oxígeno, de logo. Mario, tú que opinas deste Celta? Destes últimos 4 partidos. Yo creo que, como todos los equipos, pues pasa por baches durante la temporada y el Celta lo está teniendo ahora. No es una cuestión de solamente un jugador. El juego que hicieron en Friburgo fue muy pobre. El juego que hicieron este último fin de semana tampoco fue muy bueno, fue bastante decepcionante. Y nada, los equipos en estos momentos de bache tienen que saber reponerse, tienen que saber
luchar contra ello, y el Celta tiene ahora una semana muy bonita en la que no tiene absolutamente nada que perder. Tiene un resultado muy complicado, un 3-0, pero tiene que tirar de ilusión y de balaídos para intentar remontar esa eliminatoria. Lorena, hai os rivales que tendremos que... Sí, bueno, creo que a remontada é moi complicada. Eu non a vexo, a verdade, e creo que o Celta o que estaba pois vivindo un pouco unha realidade que non se correspondía, non? E agora pois chegoulle un pouco co ese momento de bache pois que era lóxico, e eu creo que aínda así, a principio de tempada, quen contaba que o Celta a estas alturas estivese aí, entonces... Sí, conforme empezou a Bueno, temporada. rivales históricos. Porque, bueno, cando estedes, se estades na división que estamos nós, pues aí xa falaremos de rivalidade, pero bueno. A anterior é histórica, non? Pero bueno, xa falaremos, eu creo que... Oye, ojalá, que eu non estou o sea, por comentar algo tal, Sí, pero ojalá sí, cheguedes aí porque é bo para Galicia, non? Pero Exacto. Pero tú queres que serás. estén en primeira, non? home, sí, eu creo que sí, o mellor eu estou non dicindo ahora e algúns celtistas están dicindo, pero este foiselle a pinza ou tal, non sei que, non, home, eu creo que esos partidos son bons, é como, a ver, é como o Madrid sin o Barcelona. Ti imagínate que polo caso Negreira baixaran o Xa saliu o Barcelona. caso Negreira Guerra. No, bueno, é que noutros países que outros non- equipos non por teñen menos outro, baixáronos non de teñen outro nome, categoría. quero dicir, non lle pasa como a O AC Milan ou a tal baixáronos de categoría, pero aquí parece que, bueno, pois non pasa nada. A ver, Guerra, que te está dicindo o caso Negreira, Non vou opinar porque ahora estáse desviando un pouco. Eso é pasado, o fútbol hai que falar o presente, Roberto, eso é pasado. Caso Negreira, eu neso non creo porque xo teño comentado aquí nestes programas. O Barcelona nese momento non lle facía falta porque había un Iniesta no campo, había un Xavi, había un Busquets, había un Messi, había un Valdés, o sea, había unha serie de xogadores, e a máis que estaban casi todos no mellor momento futbolístico, que eses señores conxuntándose con xogadores do Real Madrid e de outros equipos, por ganaron un Mundial e unha Eurocopa que a selección española. Entón, eu eso non sei se é verdade ou se é mentira, pero... Bueno, vamos Exacto, volver ao exacto, ao senón Celta. enróllome demasiado. Sí, vamos volver ao Celta, que senón empezamos a tocar moitos paus. Bueno, ves que o Celta poda eliminar ou remontar ou non? Que poder Sí. poda reventar, o sea, O ahora remontar. xa, a ver, estábamos falando da Liga, ahora falamos da Europa League. Sí, da Europa League. Bueno, como dixo Erika que ela viña cabreada polo seu Atlético, eu tamén veño cabreado polo Celta, pero No, non, ela cabreada pero non, cun 0-2. Bueno, pero eu non veño cabreado co meu equipo. Eu veño cabreado, home, eu creo na liberdade de expresión, creo que cada un pode opinar o que queira sempre que non menoscabe os intereses dos demais, non? Que afecte os intereses dos demais. E vos podedes falar o que queirades do Celta, pero eu como seareiro e os demais seareiros que empecen a decir cousas do Celta que non sei que xa imos quedar fora, que demais, a mí gustaríame saber onde estaban eses señores cando en segunda división éramos 7.000 persoas solo, cando un señor chamado Iago Aspas no ano máis ou menos, pois no 2009 marcou dous goles porque íbamos baixar a primeira ref, cando eses chavaliños que hai agora, Robert, Carreira, se pasa a eliminatoria Fontán, presente. e demais, No, pero báixenos. eu estou dando un mensaxe para No, eso, o que mensaxe- estaban no colo das Robert, súas nais. A mí no, gustaríame hombre. saber todo eso, Xa volve entonces. vamos a ver, volve ahora, estar no colo das súas ahora- nais porque o foco volve No, estar. Está aí. Eu estou Xa cabre, volveu eu a pero infancia ahora estou outra dicindo vez. eso. Entonces, ahora preguntadesme, e que si se vai pasar. Esa é a pregunta. Claro, pois, A ver, contesta. si se vai pasar. Sabedes por qué? Porque as cousas para que sucedan, primeiro hai que soñalas. Eu xa soñei E isto, soñar é imos- gratis. e imos Pero pasar. Starfield vai estar o xoves ou non? Ainda non se sabe, está entre algo dos, entonces, home, é moi importante, pero que temos é que meter goles, non que no... Bueno, pero tamén hai que intentar que non... Bueno, pero temos, eu creo que vamos a ir para diante Ahora con mismo todo. ten razón Roberto, é dicir, con un 0-3 o que necesitan é marcar. Si lle marcan máis ou menos, o sea, o xogo ten que ser Vai ser todo adiante, Efectivamente. xogaremos aquí como xoga o Suponse, equipo de guerra, aquí con unha defensa. Chamaremos a Flick para decirlle como facer a defensa. A ver, Mario, pon un pouco de orden porque ven que se nos vai, Mario. Hombre, yo creo que el Celta va a poner en apuros al Friburgo
creo que es bastante complicado que remonten porque un 3-0 es muy complicado, pero es lo que dice Roberto, al final tienen que soñarlo, tienen que creerlo todos los propios futbolistas y la propia afición, intentarlo y que no tienen absolutamente nada que perder ahora mismo. Luchar y esforzarse por intentar remontar y si se puede, y si no, pues hasta cuartos de final, que yo creo que todo el mundo al principio de temporada lo había firmado. Sí, sí, que eu cando tocou este cruce, eu digo a verdad, pensei que, home, non iba a ser fácil porque eliminou ao favorito, que eliminaste o favorito. Sí, o Olympique. Olympique, e agora... Bueno, pero es una categoría que... Una categoría no, es una competición que es muy complicada. Friburgo tampoco lo teníamos nosotros muy visto aquí, pero bueno, su equipo que en Alemania hace no mucho puso contra las cuerdas al Bayern de Múnich, que pasó por encima del Real Madrid. Sí, que ni ese resultado que fuera a ganar 2-3 o Bayern. Perdió 2-3, pero bueno, que los mantuvo a raya. O sea, el Celta es un equipo que en esa competición le puede ganar a cualquiera y puede perder con absolutamente cualquiera. Porque el Celta no es ni más ni menos que otros equipos que hay en esa competición. Yo creo que el Friburgo es un equipo al nivel del Celta, que tuvo un partido mucho más acertado que el Celta. El Celta no hizo lo que tenía que hacer en Friburgo y ahora tiene que intentar soñar en Balaídos. Sí, pero é que dos últimos 4 partidos, quitando o partido outro día en Valencia, a primeira parte foi malísima, do Celta en Valencia, despois na segunda parte reixaron, pero non é o mesmo Celta. Roberto, tú síguelo máis que a min e saber mellor o Celta. Pero é o que dicen, o sea, os xogadores teñen o que creer, como dixo Mario, dale, hai que soñalo, ter a confianza, estar todo o mundo aí crendo que se pode facer. Non se pode mirar ao pasado, como di o señor Guerra, o maestro, o mister, Guerra, se chegou de maestro de Guerra. Hubo unha xogada aí que hubiera cambiado de venir probablemente da eliminatoria dos xoves, que foi ese non sei se vistes, ese pase ese de Fer López, sí. Que casi eu dixen, oye, eu xa cantei o gol, pero bueno, pois foi fora. Entonces, un 3-1 é diferente que un 3-0, pero nos vamos con ilusión, imos estar aí. Se gana, aplaudiremoslo. Se perden, tamén nos imos aplaudir polo esforzo que dedicaron. Bueno, pois agora xa vamos pasar un pouco ao Dépor, que está de segundo na clasificación con 61 puntos. Esta clasificación de segunda está hasta o sétimo, creo que está con 57 puntos, creo que é. Sí. Que é o Las Palmas, creo que é o sétimo. Sí, a ver, perdemos aí unha oportunidade de sumar 3 puntos no último minuto por un cambio que para a mí non me gustou nada, xa cando entrou Charlie Patiño non te gustou? Ese cambio non me gustou para nada. Cada vez que entra no campo, pois non responde. Pagaronlle a mesma moneda. O Depor ganou moitos partidos no último minuto e a este roubaronlle, sí. Non é que roubaran, empataronlle tamén no último minuto. Sí, pero bueno, empataron dunha forma que non se pode deixar encaixar un gol así. Eu creo no último minuto e na situación que estaba o Depor onte, pois que podía sumar os 3 puntos. Eso a min o cambio non me gustou. Charlie Patiño non me está gustando para nada cada vez que entra no campo. Eu creo que había outras opcións, pero bueno, é o que a decisión do entrenador, non? O que creo tamén a primeira parte que foi unha parte moi mala dos dous equipos, que non houbo nada, e os que sí que funcionaron foi os cambios de Jeremai, aínda estando o 50% ou nin eso, tivo unha oportunidade de marcar que foi ao Pau. E, desde logo, en Songo eu creo que ten que ser titular indiscutible porque cada vez que entra tamén revoluciona o partido. Sí, porque a primeira parte eu vin ao Depor e a primeira parte foi mala, tanto por un lado como por outro, pero a do Depor, sí, porque o Huesca está nos puestos de descenso. En Songo, en 5 minutos que estivo, conseguiu pois unha tarxeta que lle fixaran unha falta que cunha tarxeta roxa para o xogador do Huesca. Eu creo que fixo máis el nos minutos que estuvo no campo que os dous dianteiros en toda a primeira parte. Bueno, como vedelo ao Depor? Vedelo que pode chegar á primeira, visto como está facendo os últimos partidos, porque o Racing hai que decir a verdade, ganoulle 5-1 ao Almería. Con uno máis. Con uno máis. Pagaronlle a mesma moneda que a semana pasada estuvo con uno menos. E perdeu 5-0, fora así, máis ou... Non, 6-2, perdón. Sí. Pero vedelo para ascender ou non? A ver... complicado. A ver, complicado va a ser, está claro, pero duele porque le empataron en la última jugada del partido prácticamente, pero es lo que venimos diciendo aquí en todos los programas, o por lo menos vengo diciendo que el Deportivo, mientras sume fuera de casa y en casa se haga fuerte, va a ser un equipo mínimo de playoff. Luego ascenso directo, pues va a haber muchos factores que van a determinar si entra o no entra, pero
es lo que digo, es un punto, ahora mismo no lo valoras porque te lo metieron en el minuto 90, tenías los 3 casi atados, pero quizás este punto sea diferencial después para quedar en el ascenso directo o no. Entonces, es lo que digo, duele porque no te llevan los 3 cuando casi lo tenías, pero es un punto que a final de temporada lo puedes valorar. Sí, porque se chega estaría ahora, creo que estaría a 2 puntos do Racing, creo, Sí, pola estaría clasificación. dos, pero bueno. Pero bueno, está complicado, quedan 7 ou 8, Lorena. Son 42 Sí, jornadas. quedan 7 xornadas, xornadas, e non? aínda, a ver, todos van a fallar porque ao final é imposible e está todo aí, por exemplo, o Burgos que fai 3 xornadas estaba en mitad de tabla e está disparado completamente ahora, As Palmas que últimamente estivo aí uns baches tamén, o Málaga, quero dicir que está todo que pode pasar calquer cousa, porque pero esta eu sigo confiando no ascenso directo. Esta semana reciben o Mirandés, un dos que está abaixo, tamén se xoga tamén a vida. Sí, pero bueno, eu creo que en Riazor tamén é diferente, xogamos con outro factor tamén que é o da afección, que en Riazor responde sempre, falaba antes el de que Aí Robertico, non? En Balaídos en segunda había 7.000 afeccionados, non, o Depor eso non vai a pasar, aínda en segundo ou en primeira ref estamos vendo a afición que hai de 25, 27.000 Sí, no, eso... aficionados. E eu creo que ese é un factor importante. O Depor en primeira ref acordo meu que tiña 20.000 aficionados en primeira ref. Pero bueno, Roberto, quer dicir algo ou non? Eso eu reconozco, porque eu xa o dixen aquí e tal, eu non se me caen os anillos por decir que pode ser mellor afición a do Depor ou que puxen máis que a do Celta, pero bueno, a ver, o importante agora do Deportivo é que é gañar partidos, non é xogar, é gañar, o sea, hai que gañar sexa como sexa. É dicir, está dicindo que ten que gañar o Deportivo, non, que ten que ganar tamén o Celta. Coño. Hombre, xa, pero señor moderador, por favor, por cuestión de orden, diga ya que que estamos falando do Depor, porque se foi a lo do Celta, bueno, pues quedo aquí. No, isto non me lo meter porque senón non salimos do Celta. Entonces, eu creo que ten que ir a gañar como sexa, o sea, o importante é ganar. Da igual a ganar, como sexa. Entonces, ahora mismo hai un componente que un 70% xogar, un 30% a sorte. E despois tamén os outros factores que van a influir, a afición e demais, pero bueno, eu creo que un 70% xogo e un 30% a sorte, porque hai que ter sorte para acadar o ascenso directo despois, porque a liguilla é moi complicada, porque eu xa vivín co Celta e eso é moi difícil. Bueno, ahora vamos pasar xa ao Madrid. Vamos pasar ao Madrid xa na Liga, porque empatou outro día na casa co Girona, está a 9 do Barcelona, polémica outra vez, a polémica que non lle pitaron un penalti no minuto 88, ahora non me recordo ben. Tirou a Liga, como vedes ao Madrid... A Liga, eu penso que quedan 21 puntos. Non penso que tirara a Liga neste partido, é que leva un recorrido que, bueno, sí, que fallou co Osasuna, Getafe. A ver, parecía que Arbeloa iba a ser a solución a todos os problemas do Madrid e estamos vendo que en proporción partidos e ganancias do equipo tiña máis Xavi Alonso que ten agora Arbeloa. Sí. Non lle vexo solución, non lle vexo cambio de actitude nos xogadores. Eu, sobre todo, o que me chamou moitísima atención foi a actitude dos xogadores. Era como, bueno... Sí, é que como se houbera dos Madrid. Bueno. Na Champions, o outro día contra o Bayern, que xa falaremos despois xa, os xogadores estaban enchufados, correron, e outro día contra o Girona parece que como se... No, e contra o Mallorca é que, o sea, entrou, o sea, como periquito pola súa casa ese xogador, cando foi o primeiro gol, eu non entendo o que está pasando aí. O de Lemar, que marcou un golazo, que po Atlético Madrid non daba unha direita, e outro día no Girona sálese. Ya, un caso aparte. Un caso aparte, é un caso aparte. 7 años, no foi porque non lo intentara, pero no rindió, e, bueno, que le vaya bien en Girona e que se foguee allí. Bueno, é que vos pareceu a xugada polémica? A mí me pareció penalti. Pero no, yo creo que no es por el contacto abajo, sino por el codazo. A mí me parece que no es excusa para que el Madrid no le gane al Girona, pero sí que me parece penalti. Si fuese para el Barcelona o para el Atlético de Madrid, pues lo estaríais pidiendo vosotros o yo. Entonces, a mí me parece penalti, pero me parece que no es excusa para no crearle peligro a un Girona
que ni fu ni fa esta temporada. Non, que vin o partido ao Madrid, non sei se tirou unha vez a porta, eu creo que Madrid tirou un pouco máis, pero un pouco máis. No creo, no generó el peligro que tiene que generar contra un equipo como es el Girona en su casa. Sí, Me parece penalti, sí, pero me parece que no se excusa para... Pero tú ves como os medios de comunicación de Madrid... Sí, no, ya, bueno, pero... Bueno, pero eso pasa sempre. Buf. Eso pasa cada jornada, o sea, non cada jornada hai unha polémica Sí, con Madrid. Isto é E teñen que tapar a derrota sempre con algo. E teñen un altavoz moi grande. Un altavoz que teñen que eso... Pues, ni pouco menos que o árbitro había que metelo na Se cárcel. nos queixáramos tamén os do Atleti cada vez que nos pitan algo mal, mi madriña, É que eu creo que o tema teríamos portadas todos os fines de semana. E logo do Celta ou do Depor, O Celta tamén recorrido grande. Eu xa O Celta tamén. non vou decir esas palabras na televisión porque podenme decir algo, pero No, o do Celta xa había tamén que é facer algo con criminal, algún Pero árbitro, bueno, deixa... Va, Algo como que fan en Irán e en outros sitios. Ala. Bueno, eu non dixen que, a ver, en Irán van moitas cousas, con comida, Déxate de Irán, tal, aquí estamos no deporte, dixe. Vale. Bueno, o Madrid, a ver. O Madrid, a ver, O Madrid, O Madrid, O vale. Madrid. Falaste da xogada polémica. Ahora, estaban falando do Madrid, da xogada polémica, sí, todo. Para min, oye, eu vexo que esa xogada, se fora da área, pitana como a falta. E cando entra nese recinto que é na área, aí hai que ver, pitámolo, non pitámolo, eu non sei se desfollan unha margarita, ou para decir si ou non, ou que. Ahora, eu non entendo este Madrid, o sea, eu creo que os entrenadores fan a diferencia moitas veces nos equipos. Arbeloa non o está facendo. E por que o digo? O Madrid non estuvo xogando mal cando estuvo lesionado a Mbappé. E desde que entrou Mbappé, eu non sei que pasou. Bellingham Ou non tamén. sabe colocar o equipo. Non, Bellingham estaba tamén Bellingham entrou a lesionado. xogar fai... Ou non sabe colocar o equipo ou que. É o mismo que digo, hai outros entrenadores, como digo de outros equipos, que despois xa falaremos deles, que eu creo que con outros entrenadores os xogadores podríalle sacar outro rendemento que non fai aquí. Ahora, eu creo que os xogadores de Madrid xa lles dá igual todo, xa polos partidos contra o Mallorca, o sea, xa o único que están pensando é na Champions, que hai que decirlo que eles aí, pois si teñen duende e demais, porque hai Copas de Europa que non as deberon ganar. Fálame do partido, non me vas a No, Copa de xa, Europa. pero digo que algo está pasando aí, o sea, non é normal. Eu creo que teñen moitos xogadores, pero pouco equipo. Tamén. Quero dicir, teñen moitas estrellas, teñen moitos nombres, teñen moitos tal, pero o espírito de equipo non existe. Hai moito tempo que non existe. Hai moitos egos. Sí, Totalmente de acordo co comentario que está facendo Erika. É dicir, é un equipo que Con está... grandísimos xogadores, Con grandísimos xogadores, que o problema deses grandísimos xogadores, pois estamos falando da maioría da plantilla que teñen casi a 3 e 5 Champions, o sea, que están cansados de ganar títulos. Entonces, esos xogadores, é o que vexo do meu punto de vista, que xogan cando eles queren. Aí non fai falta un Arbeloa, non fai falta un Xavi Alonso, non se mellorou nada. Por qué? Porque esos xogadores xogan eles cando eles realmente queren, e lle poñen ganas cando eles queren. E seguramente que o rapaz este da canteira se corre demais, ou se desvía un pouco do que teñen metido no vestuario, seguramente que lle mira, neno, Sí, cuidado, sí. baja as pulsaciones que acabas de chegar. Entonces, eu penso que o Madrid tería que buscar xogadores que traballaran máis, mezclados con algúns cracks, pero non tanto crack. Hai moito crack aí metido que ten moitos títulos. Entonces, eso influye muchísimo. Falamos de Arbeloa, de Xavi, non. Son eles. Me debe dicir, o outro día perderon co Girona porque... Non, empataron co Girona. Empataron porque non hubo actitud, co Mallorca tampouco, porque eles non queren, por moito que lle transmite unha persona, un entrenador, ou un xogador, tú lle transmites unhos valores, a maneira de xogar, se eles non queren, olvídate. Tamén falta máis Modric. A actitud esa que tiña Modric dentro do campo, de equipo de dejaros de trapalladas e vamos a xogar, que lle chamaba atención ao compañeiro, de joda corre. Pero non hai. Non hai. Van individualismos, echan la culpa uns a outros, porque víase como culpaban uns a outros, quedaron todos mirando. Ninguén marcou o xogador, ninguén marcou a marca e non, é detalle, mínimo contra, vamos derivar un pouco do partido de Liga contra o Bayern, hubo unha xoga que se me ora a cabeza Vinicius que perdeu o balón e quedou mirando por rival en vez de intentar recuperar ou molestar, pois esas cousas faiche ganar e perder partidos. Sí, pero isto non pensades vos que empezou co aquil
que tuvera aquí el problema que tuvera Vinicius con Xavi Alonso cando polo cambio que lle fixeran, que lle protestara ao entrenador, Sí, e pero desde aí parece que o equipo... Eu volvo a repetir, son moitas figuras e pouco traballo. Eu xe con calquer rival que xogues, tes que traballar no campo. Total, tes que correr. Vinicius é un tipo que o que quere que traballen o equipo para él, como facían con Cristiano Ronaldo, que traballa o equipo para él. Xa, Erika, pero ora hai máis, a maiores. Resulta que Mbappé é un tipo que quere que traballe o equipo para él. Claro. Cantas veces o dixo Luis Enrique, que tiña ese problema no... Sí, eso dixo Luis Enrique, sí. Ademais, un día nun reportaje que saliu en televisión, cando lle diu que tiña que defender, axudar, que tal, en defensa... E ele dixo que tururú, que que dixo... él pasaba de todo, que él era la estrellita. Bueno, pues, entonces xa teñen dous galos no galiñeiro, eso para empezar. E despois, claro, non hai equipo que traballe para eles. Quen traballa para eles? Bellingham tamén é Bellingham e así todos. E entonces, claro, cando non hai un equipo que traballe unha maquinaria detrás que lle sirva balos, pois non poden chegar ali a empuxar. Sí, está claro. Que, Mario, tú que dis? Que falas do Madrid, que podes opinar do Madrid? Bueno, É un caso aparte, non? No, del Madrid opino bueno, que es que nunca vas a ver por dónde va a tirar, que por muy mal que esté ahora puede ir a Múnich y remontar. Sí. Si no remonta el miércoles Múnich, se acabó la temporada en abril. Que increíble, que se acaba a temporada Se ao acabó la Madrid. temporada en abril, pero se acabó la temporada en abril porque ellos mismos se lo buscaron. En Liga a vueltas, que si 2 meses estamos enchufados y pinchamos con Getafe, Mallorca, Osasuna y Girona. E co Celta tamén, hai que dicir a verdade, co Celta na casa, que perderon. Y con el Celta en casa. De nada vale ganarle al Atlético de Madrid, al Barcelona, si luego pierdes esos partidos. Sí. Y nada, el Madrid es un equipo que está siendo intermitente esta temporada. Cuando a los jugadores les apetece, pues son un equipo que le pueden ganar a cualquiera, como le ganaron al Barcelona, como le ganaron al Atlético de Madrid, como le ganaron al City. Y cuando a los jugadores les apetece pueden perder con cualquiera, como perdieron con el Albacete, como perdieron con el Celta, como empataron con el Girona, como perdieron Mallorca. Lorena, que? Sí, comparto totalmente, e tanto dos cracks tamén o comparto, quero dicir, non hai equipo, hai moito individualismo e, claro, se todos esperan a que chegue o balón, pois o balón moitas veces non chega. E antes que falaba do penalti, eu sí que creo que foi penalti, e o que creo é que o Madrid estaba moi acostumbrado a ganar con penaltis. E agora nos últimas xornadas estánlle faltando eses penaltis. A ver, leva Mbappé 2 meses sin marcar. Bueno, tamén estuvo un mes sin xugar. Pero e todos os que marcou anteriormente, o que decía Loret. Pero o Madrid, non sei ahora de cabeza, pero o Madrid era o equipo con máis penaltis que lle pitaron a favor na Liga, creo que eran 14, No me falta el dato, es el equipo que más penaltis tiene, pero de largo. De largo. Sí, De largo, pero bueno. Pero que, claro, é que despois xa tú escoitas parece que a culpa teñen os árbitros todos, e sempre sacan eles, teñen sempre o de sempre, ir só Negreira, é o que están quitando sempre do Negreira, sempre se basan neso, que é o culpable. Pues que a realidade é un equipo que está a 9 puntos do líder, nada máis. É o que digo eu, que teñen que mirar como está xogando o equipo, E que teñen que ir a Alemania, teñen que ir a Múnich e remontar. Aparte... E cuidado, que Bayern non é o Girona, quero dicir. Na Champions nunca se pode dar por morto Madrid. Eso non, é o que eu nunca o dou por morto. Porque antes, cando estaba falando de que hai Champions que non é que foran roubadas, porque hai xente que diga... Eu digo a que ganaron o Liverpool. O Liverpool tiña que haber ganado esa Champions, e outras máis por aí. Pero que digo, non só o que dixeste vos do tema dos egos que hai aí. Tamén eu creo que se fixo unha política de fichajes mira, para min o rapaz, o defensa, o Huijsen, non sei se se pronuncia así, senón que algún evidente non lo mande polo email que temos, como se pronuncia, pois eu creo que é un xogador sobrevalorado, porque cando entrou Militao, non sei se vos distes conta de que houve outro empuxe desde a defensa hacia adiante. Eu creo que lle falta algo, ou está tamén moi presionado, tamén a prensa de Madrid o mellor o pode presionar, porque hai dicindo depois que non dá talla ou demais. Sobre o que decía Mario de que a Liga, o Madrid pode acabar a temporada en abril, pois probablemente pode acabar a temporada en abril porque hai moitos xogadores que xa saben que non van estar a próxima temporada
Pues, xogando no Bernabéu, eso xa adiantarse están moito, pensando eso xa no Mundial eso para adianta- ver... Bueno, a ver, Roberto, tipo eso que na tú, cabeza oye, deles. aquí vimos Roberto, a dar eso unha é- opinión, se me vas cuartar a miña opinión, eu vou coller, eu vou ver... Oi, estás enfadado, No, eso é adiantarse moito, que non vai Bueno, estar... adiantarse, oye, non sabemos o que pasa moitas veces dentro, non. Sabémoslo por xogadores que temos infiltrados e demais que nos poden comentar. Está moi enterado. Ten un infiltrado. Bueno, O infiltrado era Arbeloa cando era xogador, agora non sei a quen ten. vámonos ir un momentiño a publicidade e agora xa entramos xa nos partidos da Champions.